Ola, chamome Laura e sede benvidas e benvidos á miña canle. No vídeo de hoxe imos a falar do apalpador, unha figura moi importante na tradición do Nadal de Galiza. Segundo algunhas versións, o apalpador é un persoaxe mítico que sería un xigante carboeiro e que na noite do 24 de decembro ou do 31, dependendo da versión, aínda que máis ben é na do 24 de decembro, pasa a visitar aos rapaces tocándolles no ventre para ver se comeron ben durante o ano e se non están fracos. Se comproba que eses rapaces realmente comeron ben durante todo o ano, deixalles regalos, aínda que eses regalos non teñen por que ser precisamente xogos ou algo material en sí, pode ser unha comida como por exemplo castañas. E despídese dos rapaces ou das rapazas desexándolles felicidade e sobre todo fartura, dicíndolles a frase así esteas todo o ano. Así pois, o apalpador é unha figura da tradición do Nadal galego que conta cunha gran expansión. Ten, por exemplo, cantigas populares sobre este persoaxe como a que estamos vendo en pantalla. Non obstante, a figura do apalpador pasou por unha etapa na que perdeu a súa gran popularidade e entón, dende o ano 2006, tratouse de recuperar a súa importancia na tradición galega e trátase de fomentar esta figura. Pero onde era máis coñecida esta figura é sobre todo en Sarria, Quiroga, Lemos, Terra de Tribes e os Ancares. Ao ser unha figura que se estendeu moito no espazo xeográfico de Galiza, acabou adquirindo outros nomes, a parte de apalpador, como por exemplo pandigueiro, ou apalpabarrigas, que deixa ver máis claramente cal é a función deste. Por outro lado, o apalpador é moi comparado na actualidade con Santa Claus, xa que se supón que os dous veñen na mesma noite, na do 24 de decembro, e que deixan regalos aos rapaces. Sin embargo, eu non o vexo tan así, penso que son persoaxes ben diferenciados, cada un dentro das súas tradicións, si, un máis estendido que outro, pero non fan realmente o mesmo. Por exemplo, cando pensamos en Santa Claus e os regalos que deixa, normalmente son xoguetes para os rapaces e as rapazas ou mesmo roupa, pero non se pensa que pode deixar comida. En todo caso, son os rapaces pequenos os que lle deixan a el comida. Mais no caso do apalpador, é el quen deixa a comida aos rapaces e o que se preocupa por se comeron ou non. Nunca son os rapaces quenes lle dan a comida a el. Ademais, a maior diferencia que vexo entre eles dous é que, por exemplo, Santa Claus sempre quere saber se os rapaces foron bons durante o ano, se se portaron ben, pero ao apalpador non lle importa iso, o que lle importa é que sexan felices e que coman, para estar sans. Para rematar, se vos gustaría que seguise falando de tradicións do Nadal ou tradicións propias do Nadal galego, podedes deixarmo na caixa de comentarios. Tamén me podedes dicir se xa coñecíades a figura do apalpador e se queredes que se coñeza, pois non dubidedes en compartir o vídeo. Tamén podedes darlle a like se vos gustou e a dislike se non vos gustou e podedes vos suscribir á canle. Vémonos no seguinte vídeo. Chao!